acordo e poder discutir, debater, chegar xuntos a puntos de encontro. Saben que celebramos o 40 aniversario do Consello da Cultura Galega. Estámoslo celebrando desde o día 1 de xaneiro cada día. Queremos celebrarlo así hasta o día 31 de decembro. Plantexamos un aniversario que desde primeira hora este atinguido polo respeto, a gratitude e a homenaxe a todos os que nos precederon. E cando decimos todos os que nos precederon, penso en presidentes como Ramón Villares, que non pode estar neste momento aquí presente, pero que está detrás de toda esta programación tamén e que nos acompañará a xiña. Penso nos membros do plenario, das comisións e das seccións, que todos eles, con moi diversos entre sí, forman unha maravillosa rede de voluntariado ao servizo da institución e da cultura, entre eles moitos dos presentes, de maneira representos en Xosé López, que foi membro desta casa durante moito tempo, que segue colaborando connosco, como a maior parte dos que o foron nalgún momento. Penso nos membros do cadro de persoal, sempre atento e comprometido, e realmente a experiencia dos que pasamos por aquí temporalmente, que é un luxo contar cun cadro tan excepcional como o que ten o Consello da Cultura Galega, e non esquezo, por suposto, todos os apoios recibidos desde fora da institución, tanto por organismos de distinta índole como a nivel privado particular de moitas persoas. En calquera caso, este agradecemento e esta homenaxe nos concebimos traballando gratos aos 40 anos pasados, pero cos ollos postos no presente, cos seus problemas, cos seus novos retos e, sobre todo, cunha perspectiva que quere ir cara ao futuro. E por iso este foro que iniciamos hoxe, día 9 de marzo, e que irá durante 8 meses consecutivos, saltado a agosto, que é un mes inexistente, un mes de mentira. Iremos cada mes tendo unha nova xornada hasta completar 8, con 8 temáticas diferentes. Chamámoslle Pensar o mundo desde Galicia. Alguén podería pensar que é un título algo pretencioso, pero nós non o pensamos así. Pensamos que un título como ese era un acto de demostración da nosa confianza nas posibilidades que temos como colectivo, como comunidade. Non hai moito tempo estábamos celebrando o centenario do Grupo Nós, eles tamén se porían detrás desa bandeira, Pensar o mundo desde Galicia. E, por outro lado, está en liña con co que veu sendo tamén o espeñazo da actividade do Consello da Cultura Galega durante estes anos, sempre, como decimos, un lugar de reflexión e de debate, sen medo a ningún tipo de reto, confiados en que o noso sistema cultural ten vimbios para facer sempre o mellor cesto. E tamén con ese labor do Consello da Cultura Galega de proporcionar elementos con que poder deseñar estrategias que nos garantan un futuro. Deteñome aquí o coordinador do foro, que é o profesor Núñez Seixas, vicepresidente neste momento do Consello da Cultura Galega, poderá estenderse máis nesta liña. Remato agradecendo de novo a presenza de todos vós, que nos acompañades tanto físicamente, presencialmente aquí nun día de chuvia que nos vai ter aquí encerrados para ben, tamén os que nos acompañan a través de streaming e os que nos acompañarán, porque sabedes que todas as nosas intervencións quedan gravadas e quedan subidas a internet, por lo tanto, teremos visitantes continuamente a partir do día de hoxe.
E tamén, naturalmente, os relatores e relatoras que aceptaron o noso convite e que van a abrir o debate, pero que realmente esperamos que teña achegas de todos vostedes, é dicir, todos os que estades presentes tamén todos os que nos seguen a través de internet son persoas con autoridade na materia, por lo tanto, esperamos que entre todos a reflexión sexa plural e o máis rica posible, non? Tamén, claro, debo agradecer a todas as persoas que traballaron para facer posible este foro, comezando por unha pequena comisión que estaba coordinada polo vicepresidente, o que lle debemos o deseño realmente do conxunto da actividade e logo cada coordinador polo traballo que fixo realmente de deseño da actividade concreta que lle foi encomendada. Sen máis, doi a palabra ao profesor Núñez Seixas, vicepresidente do Consello da Cultura Galega, e logo falará o profesor Xosé López, que é o coordinador da xornada de hoxe. Ben, moitas grazas, señora presidenta. Bos días a todas e a todos. Nomeadamente, grazas por vir nun día como este que nos obsequia con esta sorte de diluvio universal, o que estamos afeitos en Compostela, pero que nestes tempos de cambio climático botábamos de menos. Bueno, botábamos de menos ata certo punto. En todo caso, é para min un placer poder presentar esta primeira xornada do foro Pensar o Mundo de Galicia, concibido precisamente para reflexionar sobre unha serie de cuestións arredor das cales o Consello da Cultura Galega leva debatendo dentro da súa creación hai 40 anos. Ten un senso conmemorativo, obviamente, pero ten un senso conmemorativo, como ben dixo a presidenta, facendo o que millor se nos dá que traballar, mellor ou pior, pero traballar promovendo o debate, a pescuda, a creación, arredor de diversos eidos de saber, sempre tentando responder ás inquedanzas da sociedade a que nos debemos, pensando non só no pasado, no ben ou que o puidemos facer, senón tamén no presente e, sobre todo, no futuro, para que dentro de 10, 15, 20 anos que veñan e tamén conmemoren, poidan dicir, bueno, isto se fixo de maneira axeitada e seguiremos a recoller ese legado, da mesma maneira que nós entendemos recoller o legado de moitos que nos precederon, nomeadamente este ano que se cumpren 100 anos da fundación do Seminario de Estudos Galegos, que recollemos tamén hai 2 anos o centenario da revista Nós e do que foi a xeración Nós, tentando, de maneira obviamente adaptada aos tempos, a responder ás mesmas inquedanzas e semellantes preguntas, que era pensar o mundo de Galicia e concebir Galicia como unha célula de universalidade. Para iso concebimos un conxunto de foros, 8 xornadas, que se celebrarán o segundo xoves de cada mes, con algunha excepción, por exemplo, o segundo xoves de abril e Pascua, por tanto, aí trasladaremos a xornada o día 13, e abordaremos cuestións, a parte da de hoxe, o posverdade no mundo da información como economía da cultura, humanismo e tecnoloxía, os retos presentes e pasados do feminismo, o papel do galego do noso idioma nunha sociedade multicultural, a sustentabilidade da economía global, o papel do patrimonio da paisaxe ou a economía da cultura. Como do programa desta xornada vai falar o seu coordenador, o profesor Xosé López, eu vou aproveitar a ocasión para presentarlles o que será a vindeira xornada deste foro, que se vai celebrar excepcionalmente o terceiro xoves de abril, o día 13 de abril, no cal, bueno, creo que é o segundo xoves tamén, perdón, o día 13, non sei o segundo ou o terceiro, pero en todo caso, será o día 13 de abril, a semana despois de Pascua, onde teremos a xornada de Humanismo e Tecnoloxía, coordenada pola profesora Carme García Mateo, tamén membro do Consello da Cultura Galega, en o que contaremos con relatores e relatoras de excepcional calidade como Nerea Luís, Antoni Alonso, Amparo Alonso Betanzos, Brais González Arribas ou María do Carmo López Pérez. Ben, sen máis, quería agradecer aos membros da Comisión para a elaboración deste foro, o profesor Ramón Villares, a profesora Dolores Vilavedra, a María Xosé Porteiro, Rosa Neiros, Marcelino Fernández, e baixo a miña coordenación, puidemos
perseñar, podemos facer un primeiro rascuño do que ia ser este foro, despois, obviamente, aprobado pela Executiva do Consello, e aprácenos hoxe poder presentar esta primeira xornada e agradecer tamén, eu querería agradecer tamén, obviamente, o persoal do Consello que fixo posible todos os aspectos logísticos, o deseño, que hoxe poidamos estar aquí. Sen máis, cedo a palabra ao profesor José López, coordenador desta xornada. Moitas grazas. Gracias, vicepresidente. Bon día a todas e a todos. Quero agradecer ao Consello que me encargara a coordinación desta xornada e agradecerlles a todos vostedes que estén aquí porque, primeiro, a moitos tratei de persuadilos de que viñeran e que participaran activamente nos debates, porque estou convencido que é unha cuestión central non só para o mundo da comunicación, non só para o xornalismo, que me preocupa especialmente, senón en xeral para o funcionamento das sociedades democráticas, plurais e diversas deste terceiro milenio. É evidente que a nosa responsabilidade era buscar unha mirada o máis pluridisciplinar posible, porque, como digo, non afecta só á comunicación e ese é o obxectivo que trata de reflectirse no programa que se elaborou, en o que unha serie de persoas van a acompañarnos que son expertos dende a mesa e outra serie de expertos van a acompañarnos que son todos vostedes coas súas intervencións, achegas e reflexións. Como ven, o programa ten un doble obxectivo, unha primeira parte na que se inclúen dúas intervencións, por un lado, o que é o sistema informativo, é dicir, todo o que é o mundo da información e o mundo da desinformación, como conviven, e o cambio que se produce dun modelo que foi característico durante todo o século XX e un modelo, un ecosistema comunicativo que aparece logo ao calor da internet, da web social, da plataformización da sociedade e con novos actores, que é o que caracteriza o actual ecosistema, e unha serie de reflexións, unha mirada tamén filosófica arredor de o que implica a posverdade, se é unha cuestión de época, que representa, o que hai de falsedade, de verdade, é dicir, como nos situamos e como estamos afrontando este desafío. E logo unha segunda parte na que hai unha serie de proxectos, debo dicir que neste momento só en Galicia é un dos lugares no ámbito do Estado onde máis proxectos hai en convocatorias competitivas de ámbito nacional que tratan esta cuestión, que teñen este obxecto de estudo, tanto do plan nacional como doutros e plans internacionais, e que aqueles que non lidera a xente dos grupos de Galicia, hai grupos das tres universidades que participan en proxectos tanto nacionais como internacionais. Hai 2 internacionais e 3 nacionais. E logo, compañeiros que están de outras universidades, que están traballando aquí, que nos acompañarán e que explicarán un pouco os resultados das súas investigacións e que poñerán sobre a mesa algunhas das medidas que se propoñen. Imos prestar especial atención aos 3 ámbitos que recomendan as principales organizacións e organismos internacionais para actuar contra o fenómeno da desinformación. Por tanto, a regulación, por tanto, as ferramentas tecnolóxicas e, por tanto, o que é a comunicación, a formación e, por tanto, ver como isto que nos desborda, como podemos atallalo, como podemos realmente capacitarnos para poder afrontar o desafío, porque o mismo que necesitamos unha serie de coñecementos para conducir calquera dispositivo, calquera vehículo, pois tamén calquera dos dispositivos móviles que manexamos a través dos que na actualidade nos informamos. Eu agardo especialmente que as achegas e, por tanto, a participación sexa unha das características porque, como moi ben dixo a presidenta e o vicepresidente, o que pretendemos é que isto contribúa á elaboración de algún documento que contribúa á elaboración dunha estrategia desde Galicia para actuar no ámbito da desinformación, que é o que aconsellan os principais organizacións internacionais.
Máis nada, e moitas gracias por acompañarnos, por estar aquí e especialmente ao Consello por darme a oportunidade de coordinar esta xornada. Ben, pois chamamos a Emilia á mesa.